me miras? Non teño dereito a estar enfadada? É o colmo! Non poder poñerme triste! Era o que me faltaba! E dalle! Estou só porque non aturo que me digan o que teño que facer, como teño que rematar, como teño que pasar a pelota. E ademais, non son quen de aguantar que me chamen torpe! É que teño unha ira terrorífica. Ira? ¡Mamá! ¡Mamá! ¿Onde estás, mami? Pero non tes nada que sentir, tita. Ainda menos mal que temos medo de algunhas cousas. Tranquila, Tranquila ti.